Pois aquí estamos nunha emisión especial neste venres porque queremos adiantarlles unha noticia. Temos connosco o outro lado desta conversa, deste fío telefónico, a un vello coñecido co que teño falado unhas cuantas veces, ainda que hoxe non será para falar do de sempre, non será para falar de poesía, ou ao mellor sí. Óscar de Souto, boa tarde. Hola, boa tarde, compañeiro. Pois, Eh, podemos confirmar cer a noticia? sí, podemos confirmalo que ben a colación porque xa nos falta moi pouco tempo para as municipais. Entonces, pois, canto antes mellor, dar a exclusiva dende aquí. Óscar de Souto, candidato á alcaldía de Ponteceso. Efectivamente. Non todo son poesías e non todo vai a ser radio e palabras, porque as palabras tamén teñen que ir acompañadas de feitos cando non nos queda máis remedio que facelo, que dar un paso adiante. Desta vez, pois, ten que ser, hai que dar un paso adiante tal e como están as cousas no Concello de Ponteceso. Esta vai ser, Entonces, pois, esta vai ser, Óscar, unha conversa, como digo eu, dos porqués. Primeiro, por que te decides a dar o salto, que foi o que máis motivou a túa decisión? sí, o detonante é a situación política que está vivindo o Concello de Ponteceso e que a oposición non está dando a talla, non están á altura das circunstancias. Entón, a veciñanza, pois certamente está moi preocupada porque está a casa sen barrer. Foi unha verdadeira, bueno, é unha vergüenza, realmente é unha vergüenza, tanto por parte do alcalde que está malamente exercendo como alcalde, a situación no consistorio de Ponteceso é verdadeiramente un desastre total, non? Entonces, pois había que dar o paso adiante. Consigamos ou non consigamos os obxectivos, pois hai no que intentar. Políticamente hai que intentar generar polo menos un partido que represente aos veciños, que dea voz á veciñanza, que creo que é o mellor momento posible para facelo. Porque, certamente, Óscar, esta foi unha legislatura bastante convulsa aí no Concello de Ponteceso. Isto é un dato irrefutable. Claro, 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 claro. Houve aí unha serie de escoitas, unha serie de grabacións, onde se estaban ofrecendo cartos, incluso a propia voz do alcalde dicindo como conseguir facturas para inventarse uns gastos, expulsáronse os membros que estaban con el no goberno, expulsounos o Partido Socialista do partido, quedaron como non adscritos. Na oposición sucedeu o mesmo, o candidato do Partido Popular púxose como non adscrito porque votaron a favor de repente votaron a favor de Carballido os outros membros do Partido Popular. Entonces, pois foi verdadeiramente unha xaula de grilos e un desaguisado por todas partes. Non se fixo nin nada, absolutamente nada, ningunha obra. As dúas obras que se fixeron a Deputación da Coruña, falsamente dice que é por amistades que ten coa Deputación, cando non poden gañar a todos os veciños. Sabemos que a Deputación gastou o mismo diñeiro en todos os demais concellos. Entonces non se trata de ningunha amistad con nadie, senón que si fixeron un par de obras en Ponteceso, igual que se fixeron en Cabana, en Laxe e nos demais concellos. Entonces, simplemente, foron 4 anos perdidos totalmente. O alcalde fixo de dictador, exerceu como dictador, chegou a expulsar do pleno a varios compañeiros, tivo problemas con todos, coa policía local, tivo problemas con todos os membros do consistorio, incluídos funcionarios. Entonces, pois é unha vergonza. Moitos dos veciños o que sinten realmente é vergoña polo alcalde que teñen, que dá clases como profesor pola mañán e dice que polas tardes que está libre. Un alcalde pois non pode ter todas as tardes libres. Un alcalde terá que facer de alcalde. E ademais leva el personalmente todas as carteiras. Entón, iso é completamente impensable, porque eso non ocurriu con ningún alcalde
en toda Galicia, que eu recorde. Un alcalde ten que rodearse de xente e que cada membro, cada militante que ten, pois leve unha carteira, a carteira de cultura, a carteira como portavoz, etcétera, etcétera. Pero resulta que o alcalde de Ponteceso, el é como Dios, leva todas as carteiras, ten todo o tempo do mundo para facer todo e non fixo absolutamente nada, salvo salir en TikTok para anunciar a todos os veciños por TikTok que se presentaba como alcalde, e salir constantemente en fotitos facendo propaganda barata, pero non vai engañar a todos os veciños. Con salir nas redes sociales e nas fotitos, evidentemente que non vai engañar a todos os veciños. Por que te presentas con esta formación chamada UCIN? Sí, certamente pareceme que é unha das opcións máis plausibles para presentarme en Ponteceso, porque como eu son claramente regionalista, como era Eduardo Pondal, esta formación é unha formación neutral, é unha formación que é de centro, e ademais é municipalista. E certamente pois, avanzou desde puebliños pequenos, avanzou desde Castilla-La Mancha, e foi pouco a pouco collendo representacións, 57 representacións, alcaldías, e ademais dentro do pueblo, porque se trata de ciudadanos de a pé que polos problemas que hai nos seus municipios se presentan a política para resolver os problemas que teñen nos seus pueblos e nas súas calles cando se trata de ciudades. Entón, pois eu creo que é o que mellor podría solucionar os problemas de Ponteceso, que os propios veciños teñan voz no consistorio de Ponteceso, porque de momento non a teñen, non teñen voz, teñen problemas e ninguén os resolve, non están resolvendo os problemas. Polo tanto, ti crees que o Concello de Ponteceso ten máis potencial do que actualmente se está explotando políticamente? Claro, é que certamente o que ten é que teñen 14 parroquias completamente abandonadas, absolutamente abandonadas, donde non se realizou ningún tipo de obra, ningunha xestión. E hai unha serie de fondos que son para servicios sociales á ciudadanía, e non se fixo absolutamente nada. E no caso de Corme xa é un dos casos máis graves, porque unha quinta parte da población de Ponteceso pertenece a Corme. E en Corme tampouco se resolveu ningún dos problemas que ten Corme e sigue tendo Corme, como a falta de aparcamiento, por exemplo, ou o saneamento que segue sen arranxarse, a falta de aparcamento, falla constantemente o tema da electricidade, por eso teñen que facer as campanas antes do fin de ano, e segue habendo cortes e habendo problemas co tema da luz. Entón, problemas moi básicos que son bastante sencillos de arranxar, e non se arranxan porque non hai un alcalde exercendo de alcalde, e non hai un goberno en Ponteceso, non hai un goberno municipal, e tampouco a oposición está facendo de oposición. Hai unhas oposicións mansas que están de adorno e realmente non están facendo de oposición. E o que necesita Ponteceso é que os veciños teñan voz no consistorio e que se escoiten as súas voces. E esa é a intención de UCIN, de UCIN Ponteceso. Digo a nivel xeral, non? Ti falabas de Corme, pero eu falo a nivel xeral, Óscar. Resulta chocante, non? Que falemos de que temos parroquias con problemas de servicios básicos, de auga, de luz. Isto no século que estamos parece un pouco chocante, non? Claro, é impensable, é impensable. O problema tamén de que se volveu a inundar Ponteceso, ou hai unha serie de problemas, porque o alcalde dicía que solicitou unha botobomba, no departamento concreto donde el se queixaba que non lle mandaran a motobomba, resulta que non tiñan constancia de que lle pediu a motobomba. O problema de anegarse constantemente Ponteceso non se resolven con esas 4 motobombas que utilizan para botar auga fora de Ponteceso, unha vez que xa está inundado todo Ponteceso. O problema de Ponteceso é que está por debaixo do nivel do mar, e cando coincide
unha riada con marea viva inúndase constantemente Ponteceso. Os cubos, o malecón, teñen moitos anos, teñen un século. Entón, hai que facer unha serie de reparacións, de movimentos de terra, de pedra, e adecuar os malecóns e os cubos, modernizalos, para evitar que se inunde Ponteceso. A solución non é usar unhas motobombas cando xa está inundado Ponteceso. Eso non é a solución. A solución é evitar que Ponteceso se inunde. É constantemente, todos os anos, o mesmo problema de sempre, que se inunda Ponteceso. Eso hai que evitalo porque un día esa inundación vai ser moitísimo máis grave que as que sucederon últimamente. Hai que ter en conta que houve un ano que as lanchas de protección civil estaban pola carretera. Eso pode volver a suceder e incluso con moita máis gravedade. Entón, se non se toma ningunha medida, a única medida que tomou foi salir nunha foto, mover unha paleadora pequeniña con pouco de terra na zona do Couto para quitar unha fotografía. Eso non é unha solución. A solución hai que poñer as cartas encima da mesa e pedir axuda arriba, moverse, salir de Ponteceso e ir a donde sea, a Madrid, a Bruselas, a donde sea. Hai que Ponteceso first, Ponteceso primeiro. Ponteceso necesita avanzar. A única maneira, pois, é presentar unha candidatura dos veciños. Esa é a única solución posible. Xa tes avanzada, xa tes en mente a candidatura? Como está o tema? Sí, bueno, hai que darse de conta de que nos acabamos de presentar, Claro. entonces a intención é simplemente que vaya adiante e poder ter esa representación e que teñan a opción de votarnos. Estamos empezando, a miña intención realmente era que houvese polo menos un militante, un compañeiro ou compañeira de cada parroquia. Ese sería o meu obxectivo primordial, vamos, que fósemos unha persona por cada parroquia. Pero, bueno, estamos empezando, de momento estamos empezando porque acabamos de anuncialo, claro. Entonces realmente estamos empezando. Certamente gustaríame intentar conseguir o goberno municipal arreglar Ponteceso, pero as cousas xa sabes que van desde a humildade pasiño a pasiño. Non se pode... Hai que empezar a casa pouquiño a pouco, a fundación, e ir pasiño a paso facendo a obra ben feita. Óscar, permíteme, coa confianza que teño contigo, que che pida unha confesión, se queres facerma. Estas cousas pensanse moito? E durante moito tempo? Sí, claro, evidentemente. É que o que sucede é que cando alguén lle pregunta se lle gustaría militar nun partido político, a resposta automática é non, eu política non. Pero realmente política é todo, porque despois, cando teñen problemas, queixanse na taberna ou na rúa, e é que teño este problema, é que non me arreglan ali, é que está todo cheo de lama, é que teño hai baches, claro, os problemas están aí, e a única maneira de resolvelos é mollarse. Entón, evidentemente, claro, hai que meditalo moito porque eu certamente nunca militei en ningún partido político, pero para militar nun partido político, incluso a nivel municipal, simplemente tes que terlle cariño ao sitio onde vives. Se solamente estás preocupado de ti e da túa finca, da túa casa, e solamente de ti mismo, pois non tes ninguna necesidade de presentarte cun partido político como neste caso, non? Pero se ves a necesidade de querer axudar para solucionar os problemas de todos, cando eso sucede e ti crees certamente que podes aportar algo, pois todos deberamos de poder presentarnos, non? E intentalo. Pero claro, a maioría, evidentemente, pois intenta quedarse na sombra coa súa tranquilidade, o seu día a día, e xa está, sin evitarse problemas e complicacións. Eres consciente de que agora tes unha carreira potente, non? Que queda pouco tempo para as eleccións e tes aí traballo a mazo, amigo. Sí, claro, pero o que sucede é que pasiño a pasiño, se non conseguimos os objetivos,
pois hai máis tempo e, total, xa estamos exercendo da oposición. A oposición exércese simplemente con artículos de opinión e dicindo abertamente os problemas que hai. Entonces, o objetivo realmente é exercer de oposición. Vámoslo a seguir facendo, suceda o que suceda, daqui ás municipales. Está claro. O super objetivo final sería simplemente que os veciños tivesen a opción de votarnos. Por unha cuestión moi sencilla, porque despois, para os próximos 4 anos, lavaríamonos as mans. Porque está claro que o que vai suceder é que ou entren uns ou entren outros, vamos a seguir no mismo problema, porque se van a presentar as mismas persoas. E xa sabemos que clase de persoas son. Xa o deixaron claro. Entonces, Ponteceso, con nós, vai ter a oportunidade de cambiar as cousas. Eso está clarísimo. Ti, antes deste anuncio que estaban facendo, pois eras unha persoa máis, non? Eras un veciño máis, e ti, desde esa posición, xa notabas, Óscar, xa palpabas, ou mellor dito, reformulo a pregunta, ti que sensación percibes que hai na sociedade de Pontecesana? Claro, unha parte dos veciños, os que levan aquí moi pouquiño tempo, que, por exemplo, veñen de outro país e levan moi pouco tempo, pois solamente coñecen ao alcalde polo tema das redes sociales, das súas salidas constantes en TikTok e nas redes sociales. Entonces, aparentemente, como descoñecen, por ignorancia, descoñecen como está Ponteceso, entonces dicen, bueno, pois eu solamente conozco ao alcalde e cando vai a votar, voulle votar ao alcalde porque aos demais non os conozco. Pero, certamente, a veciñanza, os que sí teñen problemas e os que coñecen os problemas de Ponteceso, pois a imensa maioría o que lle sucede é que non saben a quen van a votar. Creen que lles é moito mellor non ir a votar porque non lles gusta nin uns nin os outros. Entonces, aí é onde vamos a entrar nós, a darlle unha opción real a Ponteceso para poder cambiar as cousas e para que os veciños teñan realmente voz dentro do concello. Óscar, simplemente dúas cousas. Unha, darte as gracias por compartir esta información connosco, e a segunda, me gustaría que aproveitaras este tempo de despedida para dirixirte a calquera persoa de Ponteceso que nos escoite. Bueno, pois eu quería simplemente dicirvos que UCIN é un partido dos veciños, é un partido municipalista que o único que pretende é darlle voz aos problemas, aos grandes problemas sin resolver que ten Ponteceso. Os partidos que xa estuveron no goberno en Ponteceso xa demostraron que non están á altura de Ponteceso. Ponteceso ten unha historia e ten unha decencia que non pode ser manchada por estes personajes que estaban en política municipal en Ponteceso. E temos que votalos con B, temos que votalos do consistorio. Esa xaula de grilos ten que terminarse, e a forma vai ser así, que os veciños se poidan presentar nun partido municipalista independiente e tomar por asalto o consistorio municipal de Ponteceso para resolver os problemas de Ponteceso. E para que, por fin, no Concello de Ponteceso teñan voz as 14 parroquias de Ponteceso. Esa vai ser a nosa intención, a intención de, polo menos, generar unha oposición real no municipio de Ponteceso. Evidentemente, falaremos antes das eleccións. Óscar de Souto, moitas gracias e moita sorte. Moitas grazas, compañeiro.